coa loita sindical, coa mobilización e a negociación, en Comisións Obreiras sempre buscamos seguir avanzando nas melloras das condicións laborais dos traballadores e as traballadoras. Nos últimos 4 anos, o modelo sindical de Comisións Obreiras foi un modelo independente, comprometido, riguroso e combativo para acadar estes obxectivos. As retribucións melloraron moito grazas á aplicación do acordo de homologación que supuxo 150 euros máis ao mes. Tamén grazas ao cobramento xeneralizado do complemento de titoría e outras funcións docentes, e ao logro de reivindicación histórica do cobro das pagas extras dobres. Estas últimas anuladas polos recortes do Goberno. Estes recortes están recorridos judicialmente por Comisións Obreiras. Co acordo de catálogos nos centros de educación infantil e primaria, acadamos un mestre máis de educación infantil cada 3 unidades, así como tantos mestres de primaria como grupos hai no centro. Hai que ter en conta que antes deste acordo as condicións horarias dos mestres de Galicia eran de 25 horas lectivas semanais e 30 de permanencia no centro. E despois do acordo pasamos a ter as mellores condicións horarias de todos os mestres de todo o Estado español, tendo 21 horas lectivas semanais e 25 de permanencia no centro. Participamos na negociación do novo Real Decreto do concurso de traslados sin acadar o consenso esperado. Aínda así, por proposta de Comisións Obreiras, conseguimos que o Goberno se comprometa a regular as especialidades docentes no corpo de mestres. Comisións Obreiras pretendemos conseguir a ampliación da xubilación LOE. Por este motivo, durante o curso pasado, conseguimos recoller máis de 150.000 sinaturas que entregamos no Ministerio. Esta ampliación da xubilación LOE tamén logramos que aparecera no malogrado Pacto Educativo. Avanzamos na mellora da conciliación da vida familiar e laboral cos novos permisos e licencias. Ampliación a 29 días do permiso de paternidade, 4 días por asuntos propios por curso escolar, un mes retribuído para o cuidado dun familiar moi grave e a acumulación dun mes de lactancia ou permiso de maternidade. Dos traballadores interinos e sustitutos gracias ao cobro do verán, unha vez que prestan servicios 5 meses e medio. Tamén ampliamos as ofertas de emprego gracias ás xubilacións LOE, o acordo de novos catálogos nos centros, e o acordo de agrupamentos e o Real Decreto de Sistema Transitorio de Acceso. Todos os logros acadados desde 1995, nos que Comisións Obreiras foi a única organización sindical presente desde o principio, foron refundidos nun texto publicado o 25 de maio de 2010. Comisións Obreiras conseguiu frear os intentos da Consellería de Educación de agrupar ata 20 alumnos de diferentes niveis na mesma aula. Vamos que o número máximo sexa de 14 alumnos na educación infantil, número que se reduce a 12 cando se agrupan nenos de 3 anos. Este acordo supuxo un incremento de máis de 150 postos de traballo. Acadamos a modificación da porcentaxe de votos para ter xornada continua, polo que máis de 20 centros beneficiáronse nos 2 últimos cursos. Para Comisións Obreiras segue sendo inadmisible que a Administración continúe a rexeitar cambios de xornada coa única excusa de seren incompatibles co horario do transporte escolar. Agora tócache a ti. Tócache a ti valorar os avances que desde Comisións Obreiras, co apoio do profesorado, fomos logrando para mellorar as túas condicións de traballo e o sistema educativo galego. Porque ti és imprescindible. Defende os teus dereitos con Comisións Obreiras.